Ai, desculpa, gente, eu caí. Eu tô com problema de internet, então eu vou dar início ao evento até para poder passar a bola para o Samim, para Amanda, para a Sônia, para Marlene e, e não atrapalhar vocês com a questão da conexão. Tá todo mundo me ouvindo? Sim? Então, vou reiterar meus votos de boas-vindas, agradecer a participação de vocês, a presença das convidadas e também do Samim. E aí vou só apresentar um pouco, né, do porquê que a gente está fazendo esse evento hoje, né? Por conta da modalidade remota, o Programa de Estudos Galegos da UERJ criou um ciclo de palestras mensais, então o evento de hoje faz parte desse ciclo de palestras, é a palestra de novembro, a última em dezembro, sobre a galeguidade na América Latina. E hoje a gente tem como apresentador o Henrique Marques Samin, que é professor de literatura portuguesa na UERJ, colaborador do Programa de Estudos Galegos há anos, pesquisador também de literatura galega. Temos a Amanda Lourenço, que é também bolsista do Samin, está no grupo Letras Pretas, e ela vai atuar como mediadora. E temos nossas convidadas super especiais, a Sônia Mendes e Marlene. Eu não sei pronunciar o seu sobrenome, Landaeta. Vão falar com a gente desde a Galícia, né, para compor esse evento. Esse evento está sendo gravado pelo nosso colaborador também, o Gabriel Kaiser. Então, se alguém não se sentir confortável de ter a imagem exposta, peço que desligue a câmera, sem nenhum prejuízo. A gente prevê também um momento de interação, então vocês podem abrir microfones, colocar perguntas no chat, que eu e a Amanda vamos estar ligadas para poder fazer esse papel também de intermediação. E aí, queria também pedir desculpas em relação à ausência da Cláudia Morim, que é a coordenadora do programa, que está em uma outra reunião simultânea ao evento e vai chegar um pouquinho mais tarde, mas eu vou estar aqui representando ela. Para quem não me conhece, meu nome é Taine Gaspar, eu sou colaboradora do programa há 6 anos, já fui bolsista, aluna também de galego, e por conta da pandemia, eu assumi as turmas de galego como professora convidada e também tenho organizado, com a ajuda do Samin, da Lucia Sandi, do Gabriel Kaiser e da Cláudia, esses eventos. Então é isso, deixo a palavra com o Samin, que vai fazer uma apresentação. Desejo bom evento a todos e a todas, e qualquer coisa é só chamar no chat. Não esqueçam também de colocar nome completo e endereço de e-mail para quem quiser algum certificado de assistência, tá bom? Obrigada. Oi, gente, todo mundo me ouve? Bom, eu sou Henrique Marques Samin, a Tayane já me apresentou, e eu quero começar manifestando a minha enorme satisfação com a realização desse evento em parceria. O Letras Pretas é um projeto que está completando 3 anos, é um projeto que tem a proposta de divulgar a produção intelectual e cultural de mulheres negras, um projeto que, exceto por mim, né, o professor intruso, ele é formado por uma equipe inteiramente de alunas negras, alunas da UERJ, ex-alunas da UERJ. E em relação ao PROEG, ao Programa de Estudos Galegos da UERJ, eu sou colaborador do PROEG já há mais de 15 anos, período ao longo do qual eu sempre mantive pesquisas sobre literatura galega. E eu acho importante ressaltar aqui nessa ocasião que, ao contrário do que muita gente imagina, as pesquisas sobre questões ligadas à raça não apenas são compatíveis com as pesquisas em torno da literatura galega, como também podem lançar luz sobre questões historicamente invisibilizadas. E a respeito disso, eu posso destacar, por exemplo, os estudos que eu tenho feito sobre a representação de corpos racializados na literatura trovadoresca, que é um assunto que eu venho abordando em vários eventos acadêmicos. Acabou de sair um artigo sobre isso na revista Abril, do Centro de Estudos Galegos e Portugueses da Universidade de Barcelona. E eu já tive também a oportunidade de abordar essa questão da raça na sociedade galega contemporânea em outro evento do PROEG, falando exatamente sobre as afro-galegas. Então eu quero agradecer imensamente a toda a equipe do PROEG pela construção dessa parceria, em especial a Tayane. Quero agradecer muitíssimo
as companheiras Sônia, do Sou Racismo, a Marlene, das Afrogalegas, por terem aceito participar desse evento e por compartilharem conosco aqui as suas vivências. Muito obrigado a vocês e muito obrigado também à nossa Amanda, né, nossa querida Amanda, que vai mediar esse evento. Obrigado, gente. Bem, pessoal, boa tarde. Eu sou Amanda Lourenço, conforme a Tayane já havia apresentado, e vou mediar essa mesa. Eu não vou me estender muito, mas eu gostaria de agradecer por esse momento, por essa participação, por esse momento de partilha e de troca, que com certeza será enriquecedor. E eu já queria passar a palavra para a Sônia, que vai falar sobre o SOS Racismo. Hola, escoitaseme ben? Comezamos xa entonces, non? Vale, vou a ver se sigo recordando como era, vale? Xa estou compartindo? Bueno, para mí no me parece, pero como Non tiene comparto problemas todavía? de actividades, no sé. Te tienes que pulsar en presentar ahora. Ahora sí, ¿verdad? Sí. Bien, bien. Bueno, quería... Ahora estoy compartiendo, ¿verdad? Quería un pouco comenzar eso, un pouco a miña presentación, unha breve descripción e creo que neste sentido nada me describiría mellor que un pouco estas palabras da gran grada quilomba. Eu me identifico a mí mesma como muller, negra e galego caboverdiano. Neste caso me impacta moito, sempre me gustou moito esta escritora e creo que xustamente esta frase que la di, bueno, por favor, bueno, claro, estou compartindo pantalla, vou tentar falar un pouco máis despacio, porque sí que é certo que a veces me acelero un pouco, se non me podedes avisar. Estás entendendo ben? Vivo? Bueno, vou seguir. Neste sentido, ela sempre di que unha muller negra di que é unha muller negra, unha muller branca di que é unha muller e un home branco di que é unha persoa. Vemos neste caso como a brancura, ao igual que outras identidades, no poder nunca se cita. En xeral, esas persoas brancas non se ven a si mesma como brancas, senón máis ben como persoas. A brancura é sentida como unha condición humana. Precisamente, esta ecuación é a que lle asegura unha identidade que marca as demais como diferentes e permanece sen ser marcada. E créame, non hai posición máis poderosa que ser a norma e a normalidade. Sí quería comezar un pouco con esta frase de Grada Quilomba porque estou un pouco enamorada desta muller, de todo o que escribe, do teatro que fai e xustamente dunha novela que a mí me cambiou un pouco a perspectiva, que é Memorias da Plantación. E nada, vamos a seguir. Eu vou a falar un pouco de Só Racismo Galicia, vale? Podríamos decir que eu chego a Só Racismo Galicia hai uns anos, no ano 2016, primeiro como voluntaria, e logo, pois, dende o ano pasado estou tamén levando a cabo un proxecto con outras compas, vale? Sí quería ir un pouco a presentación, pois, ir por diferentes puntos para que sepades un pouco que é o que facemos e o que non facemos, que ámbitos se tocan dende a entidade, que campañas pode haber nas medias
e tocar tamén un pouco o tema dos datos que traballamos na Oficina de Información e Denuncias. Tal e como poño aí nesta diapositiva que vedes, Sor Racismo é unha organización sen ánimo de lucro que traballa co fin de garantir o respecto dos dereitos humanos desde unha perspectiva antirracista. E a cal está marcada dentro da Federación de Asociacións de Sor Racismo do Estado español. E ten tres eixos un pouco de actuación. Por unha parte, que sería a incidencia política e social, que se basea sobre todo na loita contra calquera forma de discriminación por razón de cor de pel, orixe, cultura ou religión, que se pode dar tanto a nivel social, institucional como político. O segundo eixo de actuación, que sería un pouco a sensibilización, difundir valores, actitudes e prácticas para que a poboación recoñeza o carácter pluricultural e multirracial da sociedade galega. Neste senso, sí que quería remarcar que recoñecer, non normalizar, porque xa estamos aquí dende fai moitos anos, e coido que moitas veces esa palabra se queda un pouco como limitando un pouco as esperas do que sería unha persoa normal e o que se considera unha persoa diferente de que, non? E a terceira, que sería a inclusión. Neste caso sería, pois, como traballamos neste eixo da inclusión? Pois intentando promover a inclusión social das persoas migrantes ou pertencentes a minorías étnicas a través do asesoramento e, sobre todo, da formación en materia dos dereitos que todas as persoas temos para poder acceder e participar na sociedade en igualdade de oportunidades. Vedes aquí, bueno, un mapa físico de Galicia para que vexades un pouco que, a pesar de que só temos oficina física en 2 puntos, que sería, pois eso, na Coruña e en Vigo, actuamos a nivel galego, porque ao final chegan casos de toda a comunidade galega, tamén é certo que algunha das actividades ou iniciativas que facemos de formación tamén se desenvolve nos outros puntos da comarca galega e decir que, bueno, que cada día, pois cada ano que pasa, vemos como vai medrando un pouco todos os casos que chegan a SOS e tamén como van mudando as necesidades das persoas que se achegan un pouco para pedir ese asesoramento, non? Só Racismo Galicia parece que leva moitos anos, non leva tanto, leva 6 anos, dende 2014, e decir que comezou un pouco, pois, a igual que cando se formou a federación, vale? A raíz un pouco de todo ese clima de odio que se estaba xerando na sociedade española de cara á poboación migrante, de cara á poboación racializada e, sobre todo, decir que, digamos, unha das cousas que motivou a formación da Federación de Sor Racismo no Estado español foi o primeiro crimen de odio racial que houbo, que foi o de Lucrecia Pérez. Estos días atrás houve moitas manifestacións en diferentes puntos do territorio nacional, levadas a cabo sobre todo a raíz de grupos antirracistas para, de alguma maneira, reclamar e denunciar que este tipo de crimes non deben ter lugar na sociedade e que non se debe normalizar este tipo de discurso de odio que está tan á orde do día, ¿no? Agora mesmo. Que facemos? Unha das áreas que se desenvolve en Sor Racismo, bueno, primeiro decir que nese guión, simple guión que estaba presentando ao principio, había varias áreas, non? Estaba un pouco a parte de mediación intercultural, estaba a parte de estranxeiría e estaba outra parte que é a Oficina de Información e Denuncias, que é onde traballo eu. Decir que ao final son tres áreas que traballan de forma conxunta, xa que moitas veces cando unha persoa se achega a pedir asesoramento, información para X cuestión, pois ao final un pouco vamos descubrindo que
que a imaxe é moito máis grande, non? Que aparte de darlle este asesoramento pues, sobre un curso que pode haber ou sobre un trámite que precisa facer, pues tamén descubrimos que moitas veces hai vulneracións que se dan nese día a día ou que coñece a unha persoa que tamén sofre unha vulneración, non? Entón, decir que esas tres partes un pouco diferenciadas que existen en SOS, ao final acaban facendo un traballo que solapa, é un traballo conxunto, non? Neste caso, vou a falar primeiro da parte de mediación intercultural. Bueno, hai un servicio que leva funcionando moitos anos, a verdad, e dentro, na seguinte diapositiva mostraremos unhas infografías onde se ve a evolución das horas que se dedican á mediación intercultural, tamén preferiblemente a que ámbitos prioritarios ou servicios van dirixidas todas as accións, pero bueno, para que sepades un pouco, que é un servizo que procura a mellora da convivencia intercultural no conxunto da población galega, moitas veces fai un pouco desa canle de comunicación entre diferentes axentes que existen nesa sociedade. E decir que este servizo que realizan as nosas compañeiras vai moito máis desa comunicación oral, sino que comprende pues, un acompañamento e, sobre todo, ese achegamento entre grupos culturais que permita pues, unha comunicación un pouco máis fluida, ¿no? Os ámbitos prioritarios de actuación, como vemos aquí, é o prestacional, o das prestacións, sanitario, educativo, o de vivenda e o laboral. Estos son un pouco os prioritarios, pero decir que igualmente este servizo de mediación intercultural moitas veces acaba sendo algo máis xeral e tamén hai todas esas outras vertentes que son un pouco máis personais ou íntimas, non? Vemos aquí os diferentes anos, podedes ver, por exemplo, ano 2017, comparar un pouco con este que sería o 2019. Como podedes ver, no ano 17 había 500 horas, xa no ano 2019 1030, e claro, no 2020 se verá o ano que ven un pouco. Podemos tamén facer unha comparativa de en que sectores eran prioritarios naqueles anos, cales pasan a ser prioritarios agora. Vemos como, sobre todo, as mediacións no ámbito sanitario están medrando moitísimo. Tamén vemos, por exemplo, como baixa a mediación no da vivenda, como sube tamén. Vemos tamén como cambia o perfil das persoas que neste caso pues, acuden tamén ás oficinas para ter un pouco este asesoramento, esta información. E decir que iso que moitas veces do que ou moitas persoas non son conscientes que este traballo que realizan as compañeiras dentro do Servicio de Mediación Intercultural está suplindo ou realmente está facilitando o traballo que teñen que facer moitos profesionais que están en algúns rangos do ámbito administrativo, non? Sobre todo en situacións un pouco máis complicadas, como pode ser con todo este desenvolvemento da pandemia e esa paralización dos trámites, pois toda esta xente, por exemplo, as nosas compañeiras estiveron traballando dentro da casa, axudando, asesorando a que todas estas persoas que en moitos casos caen fora desas medidas tan populistas sobre prestacións que serían para suplir un pouco esos ERTEs ou a falta de traballo, e vemos que en ese caso as nosas compañeiras están intentando resolver todos esos desperfectos ou esos casos aislados que quedan da sociedade. En moitos casos vemos como hai moitas persoas que se atopan en situación administrativa irregular e que non poden acceder a ninguna destas axudas, pero igualmente están condeados a sufrir pois eso, unha irregularidade, eso non poder sair á rúa, non poder pois traballar, etcétera, etcétera.
Por exemplo, sí que é certo que unha das cousas que funcionou moi ben foi a finais do ano 2019, principios do 2000, non, finais do 18, principios do 19, se levou a cabo un proxecto que era destinado sobre todo ao ámbito da traducción para facilitar estas mediacións interculturais. Que pasa? Ao final, moitas das veces moitas das cousas que se van desenvolvendo na entidade a raíz desas necesidades que se detectan. Que se detecta? Pois que hai persoas que proceden de países moi diferentes que teñen, obrigatoriamente, teñen que relacionarse co ámbito da administración e o ámbito da administración non facilita ningún servizo de traducción e interpretación. De feito, na entidade levouse a cabo un proxecto moi exitoso, como podedes ver aí os nosos compañeiros, o proxecto chamábase Rediversa, e contou con un equipo de seis mulleres e 3 homes de diferentes países e que controlaban moitos idiomas para poder desenvolver un pouco, digamos, esas labores de traducción e acompañamento. É dicir, pois eso, os acompañamentos podían ser a facer un trámite no ámbito administrativo, digamos, no padrón, acudir a unha cita sanitaria, etcétera, etcétera. É dicir, como vedes aí que se fixeron 435 traduccións e, aparte deso, moitas actividades de dinamización comunitaria que tiñan un pouco esa función tamén de mostrar a riqueza da diversidade cultural, de denunciar todas estas cuestións que están sucedendo noutros países, moitas veces países de orixe das propias persoas que formaban parte do grupo de Rediversa. E, vamos, diversas actividades co público en xeral, tanto con crianzas, en festivais de música, cine, con xente da terceira idade, etc. Outra dos ámbitos importantes tamén da entidade foi ter persoal especializado en estranxeiría, un abogado ou abogada de estranxeiría. Ao igual que falaba anteriormente do proxecto de Rediversa, comezar un pouco a andar cos o racismo, os inicios, pois marcaron un pouco que existía esa necesidade de asesoramento en trámites de estranxeiría, non? Foi algo que pouco a pouco tamén se foi incrementando ao longo dos anos, tanto as persoas que se achegan polo boca a boca a pedir un pouco de información ou asesoramento, como todos os trámites que realiza o persoal, non? Neste caso vemos como un pouco os obxectivos ou 3 liñas de estranxería son, por unha parte, facilitar os procesos de inclusión social ás persoas estranxeiras de terceiros países a través da apertura de puntos de asesoría xurídica, neste caso gratuita, que traballen tamén atendendo a perspectiva de xénero, mellorar os procesos de integración por medio do coñecemento dos seus dereitos en materia de estranxeiría, porque eu non podo reclamar se non sei os dereitos que teño nunha sociedade, por exemplo, non? E defensa dos casos de vulneración de dereitos fundamentais que temos, non? Neste caso, por eso, viña un pouco o que vos comentaba ao principio, que ao final é un traballo conxunto, xa que os dous ámbitos anteriores, como pode ser a mediación e a estranxeiría, moitas veces detectan os casos e logo pasaría a xente que está as compas que estamos na Oficina de Información e Denuncias, que somos quenes levaríamos un pouco esas vulneracións. Como podedes ver tamén aquí, bueno, traigo dúas cousas importantes. En primer lugar, decir que, para que vexades a gran diferencia, o incremento desa necesidade que existe na sociedade de que exista un servizo de estranxeiría gratuito. Vemos que no 2018 se pasa de atender a 86 persoas ao 2019 a 224. É un incremento bastante importante. E igualmente vemos tamén aquí un pouco uns índices de cales son, digamos, aqueles trámites máis numerosos que se veñen a facer aquí co noso compañeiro, que serían un pouco
sobre todo as ordes de expulsión, as tarxetas de familiares de comunitarios, o permiso de traballo e de residencia por arraigo social, etcétera, etcétera. Non sei se tedes algunha pregunta, non? Sigo? Eu tenho uma pergunta. Hola. Posso fazer? Sí. É porque eu percebi naquele slide que você apresentou do levantamento, né, de atendimentos ao longo dos anos, eu percebi ali que aparece, né, um dado de maior atendimento prestado a homens do que a mulheres. Embora isso venha mudando, essa proporção venha mudando, né, mais recentemente. Então eu queria te pedir para falar um pouquinho sobre essa questão do gênero, como é que ela afeta aí essa situação toda. Claro, eu vou a falar un pouco desde o meu punto de vista, non? Igualmente debería de preguntarlle a miña compa que traballa nese servicio, pero eu creo que tamén ten que ver coas migracións que recibe en concreto, por exemplo, a comunidade galega, non? Neste caso, decir que na cidade da Coruña hai unha comunidade senegalesa, por exemplo, moi grande e normalmente ese tipo de migración se caracterizan por un primer momento ou unha primeira etapa, un viaxe do home, marido, pai de familia, e dali a uns anos, cando consigue asentar un pouco esa situación, aí é cando se empeza a interesar e se empeza a facilitar un pouco que a estrutura familiar, se existe no país de orixe, veña a España. Eu creo que ten que ver sobre todo con eso, e como co paso dos anos comezan a vir xa familias, comezan a vir mulleres, e tamén pode ser, por esa outra vertente, de que, por exemplo, temos outro fluxo migratorio que ten a ver con países da América Latina, e normalmente nos países da América Latina as migracións son diferentes. Neste caso, a diferencia do que ocorre con moitas migracións do norte de África, na América Latina, sobre todo se prioriza a migración femenina. Por qué? Porque somos un país que vive dos servizos, non? E existe moitísima demanda nos coidados, no traballo do fogar, na hostelería, pero, sobre todo, nesa parte de coidados. Que pasa? Neste caso temos con que o sector dos coidados está maiormente representado por mulleres que proceden dos países da América Latina. Normalmente, esta serie de migracións sí que é certo que son máis escalonadas porque cando unha muller migra, pois normalmente esa estrutura familiar se cuartea, non? Se quebra durante uns anos. Ela precisa ter pois, a confianza de que se deixa a familia no país de orixe, deixa os cuidados do outra familiar ou dun marido, e ela ven aquí a exercer o traballo de cuidados, que normalmente é de interna, para poder enviar moitos máis cartos ao país de orixe. Nese sentido, creo que, sobre todo, esa diferencia que vemos un pouco entre pues, a asistencia de homens e mulleres, eu creo que ten que ver con eso, e que sí que é certo que as migracións procedentes de países da América Latina son bastante numerosas aquí en España, e máis porque, bueno, sí que é certo que con moitos países hai convenios e dese xeito se facilitan os movimentos migratorios, ao igual que en moitos casos, creo que agora, dependendo un pouco do país, cambiou a cousa, pero que non se pedía pues, ninguna carta de invitación e os requisitos eran moito máis fáciles ou doados de cumplir. Non sei se respondín pregunta ou non. Perfeitamente, muito obrigado. De nada. Hai algunha pregunta máis? Non? Sigo. Creo que estaba por aquí, máis ou menos. Sí. Bueno, aquí sería un pouco sobre todo eso, os
os trámites un pouco que máis solicitados no servizo de estranxería, e vemos que, sobre todo, moitas veces veñen por, pois eso, por as ordes de expulsión, logo por a tarxeta de familiar de comunitario, polo arraigo social, etc. Vemos tamén, hai unha das partes que estaría dentro desa parte de mediación intercultural que se chama primeira atención e derivación. Neste caso, este ámbito da entidade vemos como, digamos, aí a persoa usuaria, a persoa interesada chega e entón pues, se intenta ter un pouco de información sobre cales son as necesidades que ten esa persoa, e dai, pois, un pouco se lle presta esa atención ou se deriva a outros servizos, non? Vemos que esta primeira atención sirve sobre todo moitas veces pois, para filtrar se é un caso de vulneración por a oficina de denuncias, se é un caso que precisa pois, eso, algún recurso, alguna prestación sería para a parte de mediación intercultural, ou se é unha persoa que necesita informarse sobre requisitos ou trámites de estranxería, pois co noso compañeiro abogado, non? Vemos tamén como estar nese primeiro frente, digamos, nesa primeira atención, axuda tamén a que se vexan todas esas necesidades que hai cando moitos das outras cuestións están cubertas, non? Neste caso, vemos que tamén se ofertan diferentes cursos, como pode ser competencias clave, neste caso, todos os anos se realizan formacións preparatorias para que a xente pues, prepare exámenes de acceso en diferentes linguas, tamén diferentes niveis. Vemos tamén quen a nosa compañeira quen se encarga un pouco de todo o que ten que ver coa nacionalidade. Neste caso nos referimos ao examen de nacionalidade que agora hai que pasar, pois eso, sería un pouco explicar como é ese examen, darlle a materia ás persoas interesadas dese examen e axudarlle tamén un pouco nese trámite. Neste sentido, vemos que tamén, a parte deses cursos de formación e para adquirir a nacionalidade, existe tamén os de formación de itinerarios. Neste caso están dirixidos sobre todo a adquirir un pouco ferramentas ou cualidades que melloren o acceso das persoas ao mercado laboral. Cada ano tamén pues, se vai vendo un pouco cal é o interese das persoas que solicitan un pouco esa información sobre cursos, ou algún curso de xardinería, de cociña, etcétera, etcétera. E logo vemos que existen tamén outro tipo de asesoramentos. Neste caso, a nosa compañeira se encarga un pouco de ser ese filtro que recolle pues eso, todas esas achegas ou preguntas que poida ter esa persoa e vai vendo pues, a donde se debería derivar e se é o caso de que, por exemplo, na nosa entidade non conseguimos ofrecer ese servizo, pues, se deriva tamén a outras entidades. O bon tamén neste caso de racismo é que dende o seu comezo sempre se priorizou moito, se remontou moito o traballo en rede pues, con outras entidades para poder saber como se están solucionando pues, certos casos, certos problemas e tamén para poder derivar en caso por exemplo, de que chega unha persoa interesada e aquí non se dá ese servizo, non? E xa por último teríamos a oficina de información de denuncias, que é justamente a parte na que estou eu. Neste caso se trataría sobre todo de seguir esas tres líneas, que sería un pouco a información e o asesoramento para calquera persoa que fora víctima dunha discriminación ou dun delito de odio, ou inclusive testemunha, non? O segundo, que sería o resarcimento do dano, xa que non só escoitar a esa persoa que foi vulnerada e visibilizar un pouco que existeu ese episodio, senón que de alguna maneira tamén de feito judicial se poida reconocer esa situación, non? E por último, a terceira línea que sería a prevención dos delitos xenófobos, racistas e de odio. Vale? Non sei se... Ui,
Me pasé? ¿O qué pasé? Ah, no sé si alguna persona de las que estamos aquí me podría decir a qué me refiero con delito de odio. ¿Alguien se atreve o me sabe decir? ¿No? ¿A qué vos suena eso de delito de odio? Uy, no, ¿no? Bueno, voy a seguir y ahora os explico, ¿vale? Igualmente, aparte de esas tres líneas que os estaba comentando da Oficina de Información e Denuncias, eh, todos os anos facemos unha recollida, bueno, unha base de datos na que vamos recollendo todas estas vulneracións, todas estas condutas discriminatorias que se dan, tanto nos sitios onde temos oficina física como no resto da comunidade galega, para poder facer tamén, digamos, un análisis a final de ano de cómo están estas problemáticas pues eso, a nivel territorial, si é preciso implementar algún programa ou alguna formación e tamén para poder, de alguma maneira, presionar socialmente ou políticamente, ¿no? Sobre que estas cuestións están acontecendo aquí mismo, onde vivimos, ¿no? Decir que eso mismo, como decía, todos os anos se fai un informe, pero esos informes non son, como dicilo, non mostran toda a realidade, porque a xente que ao final acaba denunciando ese tipo de condutas discriminatorias é un porcentaxe moi pequeno. Sí que é certo que na evolución ao largo dos anos vemos como se vai incrementando pouco a pouco, tamén porque moitas veces existe este servizo integral, ¿no? De que igual esa persoa entra pues, para informarse sobre un trámite de estranxeiría ou sobre pues, algo de acceso á vivenda e aí se descubre que, bueno, que sofre unha vulneración, etcétera, etcétera. Levamos, digamos, este traballo así en rede entre nós tamén, ¿no? Cando falamos un pouco de delito de odio, para poder diferencialo do resto de delitos que existen no Código Penal, podíamos definirlo como eso, unha infracción penal eh, que está sobre todo vinculada ou ten conexión coa pertenza a un grupo. Neste caso, un grupo é aquel que se basea nunha característica común ou incluso tamén se coñece como unha característica protexida, non? Neste caso estamos falando de unha raza ou etnia, real ou percibida, unha orixe nacional ou étnica, unha lingua, cor, religión, idade, discapacidade ou diversidade funcional, orientación sexual, etc. Neste caso, o que diferenciaría un delito de odio do resto de delitos comuns é que a base para que se cometa este delito é un prexuízo sobre un pouco esa característica protexida que pode ter esa persoa. Neste caso, como ben podedes ver aí, é o que vos digo, unha conduta delituosa basada nun prexuízo. E neste caso decir que para que se poida considerar un delito de odio ten que ter dúas características. Constituir un delito que esteña recollido no Código Penal español, neste caso, pues, imaginadevos, intimidación, amenazas, asesinato, etcétera, etcétera. E a segunda, que esa motivación teña como base un prexuízo. Vemos como dentro do Código Penal hai toda unha serie de delitos un pouco que están recollidos, non? Pero sí que é certo que, pues, incluso afondar ou chegar a demostrar este tipo de delitos sí que é certo, ou incluso agravante, é moi complicado e é o que trasladan sempre as abogadas. Hai que denunciar, pero sí que é certo que en algún momento se fai moi difícil demostrar o que está acontecendo, ¿no? O que eso aconteceu. E por que aconteceu? Neste caso sí que se podía decir que un delito de odio, nun delito de odio sempre se escolle un pouco, digamos,
a base sería, pues eso, un rasgo discriminatorio. Ou, de alguna maneira, sempre se quere reflexar ou sempre reflexa nese mesmo delito esa desigualdade de poder que hai, ¿no? Entre a persoa agresora, que quere demostrar o seu poder, e a persoa agredida, que de alguna maneira queremos mostrar a vulnerabilidade de todo un grupo social, xa sea porque sexa un grupo cunha cor de pel diferente, cunha religión diferente, etcétera, etcétera. Como podedes ver aquí, o que vos decía, e a pesar de que só un tanto por cento moi pequeno é o que acabamos recollendo, porque moitísimas persoas non se atreven a denunciar, ben pues eso, por as súas condicións sociais, ben pola súa situación administrativa, tamén influe moito, porque se eu acabo de sufrir, pues, digamos, unha ameaza racista ou un insulto racista, pero me atopo nun país en situación administrativa irregular, pois sei que seguramente teña máis medo a denunciar polas propias represalias que poido ter, ou saber tamén, en moitos casos, onde ir a denunciar, non? Porque se son unha persoa que estou en situación administrativa irregular, non podo ir a denunciar a policía, senón a un xulgado de guardia, porque senón me abrirían nese momento unha orde de expulsión. Vemos neste caso que tamén intentamos establecer diferencias en función do tipo de discriminación ou tamén a raíz desta diferenciación do ámbito que discrimina, non? Sí que é certo, eu puxen só os datos do ano 2019, pero vemos como hai un incremento, sobre todo con respecto aos conflitos de agresión racistas. Neste caso, este 11,11% reflicte casos de particulares, neste caso, vale? Vemos tamén isto de aquí, que se chama racismo institucional. Perdón, un segundo, que me está sonando. Sônia, Alguém me poderia explicar? Dime. desculpa te interromper, mas o seu tempo já estourou. Se você já puder concluir, por favor. Ah, sí, sí, sí. Creo que poco más queda. Luego sería un poco esa parte de incidencia y política social, decir que a pesar de que este año está siendo, pues eso, muy complicado, igualmente se pueden realizar pues, cursos de formación interracista, como este que se llama Divergentes, se pueden realizar concienciación a través de cómics en diferentes lenguas, como estos que tenemos para aprender a reclamar ante a administración, a través das redes sociais tamén, e tamén con, neste caso, caixas de resistencia que apoyen diferentes causas. Neste caso, vemos como as multas que lle poñen as persoas que venden na rúa. E nada, sería un pouco para mostrar os eventos tamén que se poden facer tanto de xeito presencial como de xeito online e nos que só sigue intentando participar. E pouco máis. Non sei se tedes algunha pregunta. Sônia, eu tinha uma pergunta, ver se eu espero o final do evento ou se eu faço agora. Mas a minha curiosidade é saber se, por exemplo, essa federação que vocês fazem parte, qual é o trabalho que elas fazem também de incentivo ao galego? Porque, por exemplo, os outros coletivos que também abrangem imigrantes, é interessante que esse trabalho também seja feito em galego, não? Então, que você pudesse comentar alguma coisa também, qual é a importância do galego, da língua galega dentro dessas associações, desses coletivos, qual é a relação da língua também com os imigrantes? No, bueno, neste caso decir que sí é certo que, digamos, como maioría das organizacións ou entidades teñen pues, como unha folla de ruta, non? E neste caso nos estamos aquí na Galiza. Está claro que o idioma é algo moi importante e que axuda un pouco tamén a ese arraigo coa terra, a esa unión tamén coa propia poboación que está aquí,
e tamén para respetar a cultura galega. Si é certo que nos atopamos con que, neste caso, estamos na Coruña, é unha cidade na que en moitos ámbitos non se fala moito galego, pero si creemos que é preciso, non sei, facer esa mostra de respeto cara a nosa lingua e cara a nosa cultura, non? Neste caso, sí que hai outras entidades, por exemplo, a miña compa, que por aí está, Afrogalegas, e pois, en Afrogalegas hai moitísima xente que nacimos aquí neste mesmo territorio e que a lingua galega forma parte da nosa tradición un pouco lingüística, e hai outras tantas linguas. De todos xeitos, estamos tan perto de Portugal que claro, moitas veces se mistura iso, pero bueno, sí que é certo que en SOS é unha parte moi importante e intentar, pues, eso, esa explotación da lingua galega, e creo que tamén moitas veces eso facilita que as propias persoas que se achegan, as propias persoas usuarias que se acercan á entidade, que exista un intercambio e que poidan tamén ir desenvolvendo o oído, cousa que é moi importante para aprender unha lingua, non? Pessoal, alguém tem mais alguma pergunta, alguma colocação a fazer? No bate-papo tem alguma coisa? Bem, no momento não. Então, eu já passo a palavra para a nossa próxima palestrante, né, para Marlene Landaeta. Não sei se eu pronunciei corretamente, mas Marlene, fique à vontade, pode começar a sua fala. Sí, ahora sí, ¿me escuchan? Muchas gracias, gracias por la invitación. Yo hablaré castellano, hablaré en español. Aunque comprendo perfectamente en gallego, lo leo perfectamente, y tengo 20 años aquí en Galicia, soy venezolana, pero aún no he dado ese paso de atreverme a hablarlo. Lo voy a intentar, ¿eh? De repente se me puede salir porque, bueno, ya saben. Bueno, soy Marlene, soy venezolana, una mujer negra, migrante, campesina. Soy madre de un adolescente y tengo 20 años aquí en Galicia, en España. Y voy a hablarles un poquito de cómo nace Afrogalegas. Y Afrogalegas nace a través de reuniones de 3, 4 amigas en un principio. Nace del dolor, nace de la unidad, nace de la vivencia de un colectivo de mujeres que, al darse cuenta que no eran visibles en ningún puesto de cargo institucional, ni siquiera en tiendas ni en comercio, al no verse representadas, alzaron su voz, hablaron en voz propia, hablaron con propiedad. Entonces, nacemos así, a través de café, reuniones en un café. Entonces, al ver que atravesábamos las mismas discriminaciones, nos unimos y entonces de 3 pasamos a 4, a 5, a 6, a 7, ahora a 30. En la misma ciudad, y hay algunas compañeras que están en Madrid, otras están en Vigo, en otras ciudades cercanas también, pero bueno, pertenecen al mismo colectivo que nació por allá en el 2017, hace poco. Estamos así como el proyecto de Enrique, con 3 años ya casi. Ahora, el 18 de noviembre, hacemos los 3 años. Ok. Entonces, esto nace por esto, porque no estábamos representadas aquí en la misma ciudad. No había ninguna representación de mujer negra en ningún tipo de ámbito de la vida social, de ningún tipo. Entonces, por allí nacimos. Entonces, se realizó un festival que se llamaba Festival Diversidad Arte, y comenzamos con una propuesta fotográfica. Ya a diferencia de eso, en otras imágenes. Todo está
en la historia está en el Facebook todo, en Instagram y por allí. Ok, comenzamos con una exposición fotográfica porque al principio nos reuníamos y nos preguntábamos, ¿qué significa ser afrodescendiente? ¿Por qué nos consideramos mujeres negras? Entonces hicimos un proyecto fotográfico con una fotógrafa colombiana de nombre Janina Torres y participamos 16 mujeres y utilizamos como elemento identificador el turbante. Entonces, por allí comenzamos con el empoderamiento del turbante, como identidad cultural, como identidad. Entonces, comenzamos a compartir en nuestras páginas, en nuestras redes sociales, proyectos de poesía de mujeres negras que utilizábamos y utilizamos como referentes, poetas, escritores, y comenzamos a apoyar y acompañar proyectos de personas migrantes y negras, hombres y mujeres. Compartimos artículos relacionados con el cuidado del cabello y el cuidado de la salud mental. Y también decíamos la desigualdad social. Bueno, a lo mejor yo hablo muy rápido, ustedes me dicen y yo freno un poco. Reconozco que soy un poco acelerada. Entonces, también realizamos recomendaciones literarias, recomendamos novelas. En este momento recomendamos la novela de una compañera de Guinea Ecuatorial que se llama Yaret Ngale. La novela se llama Akani. Otra de las cosas que hacemos es que participamos en concentraciones y publicamos carteles, repulsas ante la violencia y la normalización que hay en este país de la violencia machista, la violencia policial y la violencia institucional. A partir de 2018 comenzamos encuentros mensuales quincenales. 2 veces al mes nos reuníamos. En principio eran reuniones cerradas, luego se hicieron abiertas al público, se fue sumando muchísima más gente y hubo centros culturales que nos prestaron sus sedes porque no teníamos sede. Entonces empezamos a utilizar la biblioteca, centros culturales, y empezó a crecer el foro, empezó a crecer la demanda y a conocer otras historias de otras mujeres, de otras familias, de otros niños que atravesaban las mismas dificultades que nosotras, o sea, que compartíamos las mismas desigualdades. Entonces, una de nuestras compañeras publicó un libro que se llama Mujeres Negras en la Ciencia. Es un libro infantil y juvenil. Se continúan impartiendo talleres de autoconocimiento, de cuidados, de sexualidad. Comenzamos a participar, nos empiezan a ver en la ciudad y en todo el territorio a través de entrevistas en la radio y en los medios de prensa. Esto a partir de 2018, 2019, fuimos tejiendo redes y ahora con el 2020, con esta situación de la pandemia, estos encuentros físicos han sido sustituidos por encuentros virtuales como este, en el que estamos participando hoy. Entonces, quería hacer referencia de algunos encuentros en los que hemos participado como colectivo en diferentes organizaciones, tanto públicas como privadas. Hemos participado en eventos y en jornadas universitarias. Hemos participado en directos a través de Instagram. Voy a mencionar a algunas de las compañeras en honor y por respeto también. A partir de la pandemia, cuando se decretó el estado de emergencia en marzo-abril, como mecanismo de unidad y de protección entre el colectivo, y al no haber organismos que atendieran a la emergencia alimentaria de algunas familias, se iniciaron unas cajas de resistencia que fueron convocadas a través de las redes por Josie Atillo y Cintia Palomino. Sonia Méndez también ha participado en algunos, aparte de por supuesto, ha participado en otros directos. Artemisa, una compañera que es artista, que es poeta, participa en algunos directos los fines de semana sobre todo. Lesti,
ha participado en conversatorios sobre la educación de los niños, el trabajo de las madres migrantes, las madres que son estudiantes, que también tienen un proceso distinto. Gian Costa, dictando talleres sobre la sexualidad. Estamos presentes en esta ciudad, aquí en La Coruña, con protestas. El día 6 de junio hicimos, por ejemplo, una protesta nacional, una protesta silenciosa contra la violencia policial y el racismo estructural que vivimos aquí en España. Y la última concentración antirracista que se hizo fue contra la violencia policial el día 24 de octubre, a razón del problema que atraviesan los hermanos de Nigeria. Me gustaría decir también que este colectivo está conformado por mujeres de nacionalidades como Cabo Verde, República Dominicana, Colombia, Honduras, Senegal, Brasil, Guinea Ecuatorial, Angola, Camerún, Venezuela y mujeres nacidas aquí en España también. Está integrado por mujeres que son educadoras, arquitectas, abogadas, sociólogas, diseñadoras de moda, artistas, peluqueras, esteticistas. Tenemos aliados aquí en la ciudad, aparte, a lo mejor voy muy rápido, tenemos aliados aquí en la ciudad y aliados que hemos conocido a través de las redes, email, y quisiera agradecer también y mencionar a Yarama África, la Biblioteca de la Sagrada Familia, una biblioteca local, el Centro Cultural Ágora, el Centro Cívico Los Mayos, la Comuna, un punto de encuentro aquí en la ciudad, y muchos colectivos feministas que nos han apoyado en la difusión de en la denuncia incluso de nuestra problemática como mujeres negras. Los diarios Nova de Galicia o Salto Galiza, Nos Televisión, Radio Voz y La Voz de Galicia Prensa. Estoy abierta a preguntas. Eu teño unha pregunta. Podo? Sí. Sí, eu estaba vos escoitando falar, só quería decir que estou adorando as vosas palestras, pero sí que quedeime pensando un pouco na cuestión dos migrantes, non? Porque eu vivo no Brasil, son galega migrante, privilexiada, branca, nun país latinoamericano, sei da importancia de falar sobre eses temas da migración, mas tamén vos querería preguntar sobre ese colectivo das persoas galegas, das persoas racializadas que xa son galegas, non? Porque parece que estamos incidindo moitísimo na migración como se non tivésemos galegos, como se sempre a primeira palestrante, que non lembro agora o nome porque ademais na súa identificación aparece só Racismo Galicia, comezaba citando a Grada Quilomba, non? Esa idea de que unha persoa racializada nun contexto europeo moitas veces é entendida como unha persoa que non pertence a ese espazo. Todo eso que estábamos falando a partir de agora tiña como punto central as migracións. Eu quería vos preguntar como vos sentides en relación a iso, a representatividade que teñen as persoas que xa son galegas e racializadas, se é difícil que a sociedade entenda a vosa postura, e que pensades de representatividade, como penso que non hai representatividades negras en Galicia, a única que se me ocurre é Ana Peleteiro, que ademais, precisamente por esa utilización que ela fai constantemente do galego e de reivindicación das súas raíces, creo que está sendo bastante aceitada. Gustaríame saber cal é a vosa idea sobre todo isto. ¿Respondes tú, Sonia? Sí. Bueno, hola, a cuestión é, non nos dixemos ao principio, pero claro, Mar ten a miña conta e por eso yo aparezco como racismo. A ver, sí que é certo, quero decir, eu puxen justamente a cita de Grada Quilomba porque creo que ao final a min Memorias da Planta Sound me axudou un pouco a todos estos ocos que moitas veces hai na tua historia de vida e que non consegues explicar, non? As persoas racializadas aquí en Galiza non existimos. Quero dicir, eu teño 32 anos recén cumplidos,
e debe ser, pois, igual, os 2 millóns que me preguntan de onde son, de onde eres, pero e os teus pais, sempre digo, pois son de aquí, son de Burela, son do Hospital da Costa, quero decir, xa non vou a decir nada máis porque xa vai a sonar fatal. Non existe esa representación. Ana Peleteiro está genial, la adoro, pero Ana Peleteiro é unha muller moita máis branca que a min, Ana Peleteiro casi sempre pois, ten outro tipo de pelo ao que non teño eu, e está noutra esfera da sociedade que son os deportes de élite. Neste caso sí que é certo que en Afrogalegas, porque eu tamén pertenzo a Afrogalegas, un pouco a importancia de formar ese grupo e poder alzarnos, ¿no? E ver mulleres reais, galegas, como a min, pues, traballando nunha entidade como o Racismo Galicia ou dando unha palestra ou asistindo a unha reunión pues, con X persoa. As persoas racializadas, como decirlo, sí que é certo que hai uns cuantos referentes agora a nivel nacional, está vendo máis movimento antirracista, pero parece que non existimos. Somos terceras, cuartas, quintas xeracións e nos siguen preguntando en todo momento de onde somos. Sí que é certo que estamos falando tamén un pouco de migración, porque, bueno, creo que o feito de que se este estudiando o galego ali en Brasil tamén ten a ver un pouco a vinculación cos movimentos migratorios. Sí que é certo que as migracións de persoas galegas hacia certos países foi moi forte fai moitos anos, e igualmente que os movimentos migratorios están sendo bastante fortes, neste caso, neste país no que estamos, tamén porque pola fronteira e por onde estamos, non? Simplemente eso, decir que a situación é moi complicada porque non é fácil poder chegar a certos ámbitos, xustamente, como decir, eu poño exemplo de que eu estou na Oficina de Información e Denuncias e teño máis compis, non? Neste caso, algunha desas compis é branca e entón a relación que neste caso pode existir cando tú vas a mediar con un caso é moi diferente como me contestan a min ou como lle contestan as miñas compas ou os problemas que pode ter esa persoa usuaria que acode moitas veces a SOS pues, porque ten dificultades de acceso no ámbito, digamos, no ámbito educativo ou no ámbito da vivenda, tamén os tiven eu. E por moito que esteñas en certos estratos, te van a seguir tratando igual, non? Non sei se respondín a túa pregunta. Me gustaría contar un poquito, una cosita más. ¿Puedo? Sí, nada, me gustaría decir que para responder un poquito a esa pregunta de esta chica de Lucía, como hemos visto que no hay representatividad y no estamos en ningún sitio, aquí estamos, hasta esta generación de mujeres, para dar la cara, para decir estamos aquí, existimos y también formamos parte de esta comunidad. Somos la nueva generación, somos el relevo y somos la primera comunidad organizada que está siendo presente y siendo visible ante esa falta de representación que hay en este país y sobre todo aquí en la comunidad de Galicia. Quería tamén puntualizar unha cousa que sí que é certo que neste caso tamén nos xuntamos un pouco afrogalegas e intentamos facer iniciativas para escapar un pouco desas imaxes estereotipadas que existen sobre a que nos podemos dedicar ou a que nos podemos dedicar. Neste caso hai uns estereotipos super fortes con respecto ao ADN das persoas negras ou como son máis propensas a facer deporte e ser boas nos deportes, por este caso que comentabas de Ana Peleteiro, quero decir, o gallá chega o día no que haxa tamén estereotipos positivos con respecto á presencia de mulleres negras ou mulleres indígenas na academia ou en diferentes ámbitos como pode ser o sanitario, etcétera, etcétera. Neste caso, sí que é certo que parece que hai certos estratos
privilexiados da sociedade que están vetados para certas persoas. E un dese colectivo somos as mulleres negras. Non teño nada contra Ana Peleteiro, porque me encanta, pero, bueno, somos moi diferentes, temos unha estrutura familiar ou unha historia familiar moi diferente e entonces simplemente estaba intentando diferenciar eso. Sí, moitísimas gracias pola resposta. Eu só preguntaba sobre todo por iso, non? Pola idea de que cando falamos dos colectivos de persoas negras na Galicia parece que sempre estamos falando a persoas que veñen de outro lugar e non acabamos de identificalos como propio da nosa sociedade, non? Entón, iso, penso que esa falta de referentes tamén nos está faltando os galegos tamén para entender que a nosa sociedade xa é diversa, que non é só unha cuestión dos migrantes que están chegando agora, que xa temos moitas persoas vivindo no noso territorio desde fai moitísimo tempo, non? E que temos que entender que somos diversos, non? Que parece que temos a idea de que é unha cousa que se está construindo desde onte e que é unha cousa bastante máis antiga, non? Amanda, dá tempo para mais uma pergunta? Opa, tá falando seu microfone. Mas dá tempo de mais uma pergunta. Alguém quer perguntar mais alguma coisa? Deixar alguma pergunta no chat? Quem quiser pode abrir o microfone para perguntar. Tem que apertar aí no botão aqui embaixo para ativar o microfone. Não ativou ainda. Tem 3 botõezinhos aqui embaixo da tela e a senhora tem que apertar no que tem um microfonezinho. Se eu não me engano, é o terceiro botão, à direita. Escriba. Ela não consegue ativar, eu queria fazer uma pergunta, porque eu fiquei muito interessada, principalmente na questão de como as galegas negras são representadas, tanto no que a desculpa, que a Marlene comentou sobre as questões das representatividades na produção cultural, mas me interessa especialmente também um assunto que eu tenho comentado muito com a Amanda e com o Samim, que é como também as brasileiras negras estão representadas na literatura galega. E daí isso vai, né, ao encontro da fala que o Samim fez na abertura, de que esse evento, ele, de muitas formas, está ligado também às pesquisas sobre literatura e racialidade. E aí eu comentava com a Sônia, durante nossa reunião para organizar o evento, sobre, por exemplo, o livro Tudo Bem, do Manuel Rivas, que é um livro super difundido entre os brasileiros que estudam galego, porque se passa no Rio de Janeiro, e como ele, pelo menos assim, a narrativa é bastante racista em relação aos negros no Brasil. E aí eu queria saber se vocês poderiam comentar alguma coisa em relação também ao que se produz sobre as mulheres negras ou os homens negros na Galícia, por exemplo, na literatura. Porque nós temos esse exemplo, e que para a gente é um exemplo bem pejorativo. A ver, de feito, aquel día que falamos sí que me quedaron moi abraiada porque si vas a facer unha relectura de moitos clásicos da literatura galega, es consciente de que como usan despectivamente en todo momento a figura do negro. Hai grandes escritores dos que non vou a citar nomes, por si acaso, sempre están aí, da xeración Nós, etcétera, moita xente que se exiliou. Si tú fas unha relectura de todos aqueles clásicos, incluída Rosalía, hai algúns poemas, hai algúns textos que chirrían, porque sí que é certo que de cara, por exemplo,
a nivel nacional, a nivel español, a figura do galego, por todos estes movimentos migratorios, sempre estivo ligada moito a esos estereotipos de preguiza, de tonto, de burro, e si vas un pouco a esas lecturas daste conta de que moitas veces unha figura, cando está tan menosvalorizada, tan infravalorizada na sociedade, intenta de alguna maneira resistir ou sacar a cabeza meténdose con aquela imaxe que el cree que está por debaixo de sí. Neste caso, as persoas durante a migración galega ou as grandes migracións que houve sufreron moitas dificultades en diferentes países, tanto a nivel de Europa como a nivel de América, América do Norte, América do Sur, e vemos como para reflectir un pouco esas penurias, todo o tempo se comparan coa xente negra. Por qué? Eso é algo que todavía hai que revisar, pero a veces parece que está mal criticar grandes clásicos, ¿no? Ou parece que é un ataque. Eu creo que ten que haber unha revisión, está claro. A mí me molesta especialmente. Me gustaría cerrar con una poesía de una de nuestras compañeras, de Artemisa. No sé si es posible. Muy bien, chévere. Esta poesía fue creada el 22 de marzo de 2018 y allí voy. Mírame, ven, que de dónde son é a eterna pregunta. No son de aquí ni de alá, son de todos lares o de ninguén. Mírame, ven, mírame, ven. Pregúntame de qué país exótico veño, o cales son as miñas raíces. Mírame, sí, mírame, ven. Que son a tua veciña a que discriminas. Mírame, sí, mírame, ven. E pregúntame si teño papéis, si son atendedeira ambulante ou a empregada do fogar. Mírame, sí, mírame, ven. E pregúntame si son a puta que vende su corpo nas esquinas. Mírame, sí, mírame, ven. Que son esta muller negra de cabelos duros en no profesionais. Mírame, sí, mírame, ven. Que son que eu achentarei meus ollos nos teus e ti apartarás tua mirada. Mírame, sí, mírame, ven. Que son esa muller negra que traus privilegios falan con tus gestos na tua cara. Mírame, ven. Artemisa Semedo. Mi galego non é bo. Eu non podo falar galego, non podo. Supérame. Marlene, leitura fundamental, assim, ajudou a brilhantar mais ainda a nossa tarde. A gente está se encaminhando para o final, mas antes disso tem uma pergunta para a Sônia e para a Marlene. O que perguntaram foi o seguinte: o antirracismo vem tomando força no contexto espanhol e galego, mas como está a ser a relação dos grupos antirracistas com outros coletivos sociais? Sentes que há apoio às iniciativas? Se está a fazer um trabalho antirracista sério por parte dos coletivos sociais galegos? Bueno, como Afrogalega sí sentimos apoyo en nuestras iniciativas, que han sido las que he mencionado. Hicimos un crowdfunding para la creación de un libro dedicado a los jóvenes y a los niños, que ha sido ya traducido al catalán y próximamente será traducido al gallego, se espera. Y siempre las iniciativas que tomamos sí tenemos apoyo de la sociedad y de la comunidad aquí en Coruña. En principio en Coruña sí. Y otras comunidades, otros colectivos antirracistas sí nos apoyan. Pero claro, somos pequeñitas todavía, estamos en pañales. Sí que é certo que, tal como pregunta aquí polo chat, que
está tomando forza un pouco o antirracismo, non? Pero eu desde a miña perspectiva, quero decir, a miña opinión persoal, sí que vexo que hai un, como decirlo, un activismo performativo, non? Apoyamos en redes sociales, dou me gusta, comparto, difundo, pero ninguén vai poñer o seu corpo ali, ninguén vai protestar diante da comisaría de policía. Quero decir, justamente o que está conseguindo esta pandemia e con este peche que temos, ¿no? É que estamos máis pendentes das redes, ¿no? Saímos menos á rúa, temos medo a sair á rúa para que non enfermar e que as nosas persoas máis pertas enfermen, non? E entón, hai certas cousas que se están deixando de lado. Neste caso, creo que é necesario máis traballo de base, é necesario compartir, debater tamén, é necesario autoformarse, porque sí que é certo que a veces semella que o traballo antirracista ten que partir de colectivos racializados e logo as persoas blancas nos unimos, non. Ese é un traballo que ten que vir feito da casa por todas as persoas, xa sean racializadas ou non, e cousa que non se fai. Entón, sempre é como me achego á loita antirracista? Pois lé igual que fai eu na miña casa. Lé, fórmate, pregunta, aprende. Quero decir, queda moito por facer. A día de hoxe, eu espero que ogallá algún día en España haya varias candidatas, varias concelleiras negras escollidas, tal e como pode pasar en Brasil en calquer momento. Haxa moitas académicas negras relevantes a nivel internacional. Eu levo moito tempo, como lle comentaba a Tayane, lendo a Conceição Evaristo, claro, aí tedes moitos referentes moi positivos e que falan de como eran esos movimentos de resistencia nos palenques. Aquí todavía non se fala da presenza ou da representación dos corpos negros na historia española. Non se fala de que existiu escravatura e que moitos escravos pois, moitas veces traballaban para institucións religiosas ou etcétera, etcétera. Non se fala disso. Todavía queda moito por facer, creo que estamos dando os pasos necesarios, pero creo que ten todo debe ter ese mesmo espírito o énfasis de aprender e de poñer o corpo, ¿no? Que, non sei. Perfeito, meninas. A fala de vocês, os projetos que vocês trazem, que vocês participam, acho que, pelo menos para mim aqui no Brasil, é muito, muito reconfortante, muito bom conhecer essas iniciativas. E aqui no Rio a gente também tem uma iniciativa que tenta dar visibilidade para a produção intelectual de mulheres negras, né? O Henrique ele começou comentando sobre isso no começo da fala dele. E só para apresentar um pouco mais sobre o projeto Letras Pretas, a ideia do projeto é justamente dar essa visibilidade, especialmente na literatura, uma vez que já houve uma pesquisa da UNB sobre a quantidade de autores publicados aqui no Brasil, e praticamente 70% das obras foram escritas por pessoas brancas, 90% por pessoas brancas e 70% por homens. Então, nós percebemos que é fundamental trazer à luz, expor, mostrar, evidenciar, dar o devido valor e mérito que as literaturas produzidas por mulheres negras têm. Aqui no Brasil, nós temos uma história de apagamento muito forte da presença negra, na história em geral, mas especialmente na literatura, e esse apagamento ele não ocorre apenas do ponto de vista literário, ele também acontece do ponto de vista acadêmico, né? Então, as nossas acadêmicas negras, elas acabam sendo silenciadas por todo esse processo de racismo estrutural no qual as sociedades, infelizmente, se sustentam, né?
Então, a ideia do Letras Pretas é, ao mesmo tempo em que a gente divulga o trabalho de outras mulheres negras, também divulgar o trabalho das nossas pesquisadoras, né? É uma via de mão dupla que a gente tenta realizar para romper com essa estrutura. Então, pensar nessas iniciativas, né, no dia de hoje, no quanto elas conversam, ainda que seja um pouco à distância, a princípio, é bastante interessante e muito bom. Henrique, você quer fazer alguma colocação? Quer trazer alguma coisa? Não, eu quero só mesmo agradecer a Sônia e a Marlene pela participação maravilhosa, incrível, né? Aqui no Brasil a gente está perto do dia 20 de novembro, que é o dia em que a gente celebra, né, o Dia Nacional da Consciência Negra. Então, a realização desse evento nesse dia é extremamente importante, extremamente simbólico e é extremamente fundamental que seja realizado em comunhão com o PROEG, né? O Letras Pretas é um projeto da UERJ, o PROEG está sediado na UERJ, então é a primeira vez que ocorre uma convergência nesse sentido, né? Uma celebração nesse sentido, e ter a Sônia e a Marlene aqui foi maravilhoso. Agradeço muito a vocês por isso, por essa oportunidade. Muchas gracias. Bom, gente, eu queria só reiterar os agradecimentos. Eu fiquei muito feliz com o evento. Eu acho que eu sempre tive um sonho também de ter um evento que a gente pudesse fazer essa comunhão, essa integração com Letras Pretas, com o Henrique Samin, que é um grande colaborador nosso do programa, e ter o prazer de conhecer essas entidades, essas associações, e conhecer pessoas também tão engajadas como a Sônia e a Marlene. E então a gente deixa por aqui mesmo o evento. Queria agradecer a vocês duas, principalmente pela disponibilidade, pelo interesse, pelas reuniões, a todo mundo que assistiu também. A gente, quando a gente for enviar os certificados, a gente também vai enviar os links para vocês acompanharem os projetos, os trabalhos delas. Aproveito para convidar vocês também para o lançamento do livro de poesia do Henrique Samin. Você quer comentar um pouco, Henrique? Fazer um convite formal? É interessante convidá-los. Eu confesso que não esperava por isso, mas enfim, aqui exatamente no dia 20 de novembro, né, nesse Dia Nacional da Consciência Negra, vai haver o lançamento do meu livro, né, o livro chamado Levante, que é um livro de poesia, 75 poemas que vão falar exatamente dessa história do povo negro aqui no Brasil. Vai ser um evento virtual, vai ocorrer às 17 horas aqui do Brasil, acho que aí na Galícia vai ser 21 horas, né, por aí, vai ser um pouco tarde, mas enfim, se as companheiras quiserem aparecer, vai ser realmente uma enorme honra para mim. ¿Vais a grabar ese evento? Eu acredito que sim, acredito que vai ser gravado e vai ficar no YouTube, porque o evento vai ser por lá, vai ser no Facebook, eu acho que fica a gravação no YouTube. Estaremos pendientes. Que bom! Então é isso, pessoal. Muito obrigada. Até a próxima. Mês que vem a gente vai ter outra atividade com outro tema. Espero também rever vocês. E é isso. Muito obrigada. Gracias. Bueno, eu creo que estamos tanto Mar como eu mesma muito obrigadas polo convite. O que viñamos falando, é emocionante poder participar neste mes da Consciencia Negra con vocês. Aquí todavía non existe eso. Chegaremos, eu creo, algún día, pero é moito emocionante que, como decía Amanda, que exista un grupo de letras pretas que esté valorizando justamente ese traballo que é tan necesario e que bueno, que en outros espazos sí que é certo que ao final se apropian de moitas cousas que saen dos corpos negros e creo que é moi interesante que exista Letras Pretas. Estou encantada de coñecelo, ahora vou seguir e de que Samin teña ese libro de poesía. Moitas gracias, Tayane, Amanda e a todas as que estamos aquí. Moitas gracias. Nos veremos nos próximos encontros. Então, obrigada, gente. Vou fechar a sala. Até a próxima. Gracias.